E se falamos de saúde, nunca mellor dito, en clave social, debíamos decir en clave de saúde, porque chega o verán e aumentan as necesidades ou se fai máis necesario lembrar que hai que doar sangue. A Axencia de Doazón de Sangue de Galicia iniciou, igual que en outros concellos, vai estar en Culleredo en varias xornadas, a máis inmediata mañá en Vilaboa, pero que no mes de xullo e agosto tamén terá presenza no noso municipio para lembrar a importancia tremenda que ten que doemos sangue. Con un acto tan sinxelo podemos salvar moitas vidas ou mellorar a saúde de moitas persoas. Imos falar co Dr. José María Vázquez, que é o responsable de colletas de sangue da Xencia de Doazón de Galicia. Doutor, como sempre, moi bo día, grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Bo día, Fran, e gracias a vos por colaborar, que sempre é importante dar visibilidade ao tema da doazón de sangue. A primeira pregunta, doutor, lóxicamente, lembrar que agora estamos nunha época que, segundo reitera moitas veces a Axencia de Doazón, é moi delicada. Por que no verán é máis necesario renovar as doazóns? Bueno, importante todo o ano, non? Pero vamos, no verán é unha época especialmente complicada por as vacacións, non? Os doadores habituais, pois eso, vanse ou imos de vacacións, entón están máis difíciles de localizar, a xente está máis a outras cousas, e os doentes, os pacientes nos hospitales non se van de vacacións. O sea, é importante recalcar que depende da tempada, pero máis ou menos un 70 casi as veces do consumo da sangue nos hospitais é para pacientes crónicos, especialmente hematolóxicos ou oncohematolóxicos. Entón fai falla renovar as reservas sanguíneas toda a semana, todos os días. Estas reservas sanguíneas hai que decir que supoño que terán vostedes, non sei, un nivel ou un volume máis ou menos determinado de necesidades cuantificado. En que necesidades estaríamos? Sí, nós, o sea, para estar máis ou menos tranquilos, necesitamos que todos os días, de luns a venres e o reforzo do sábado, entren para toda Galicia 400 doazóns. Con 400 doazóns ao día consíguese mantener as reservas estables. E entran... Bueno, pode haber algún pico de consumo por accidentes, trasplantes, e todo un pouco... Pero sí, están entrando, bueno, ahora entre que onte foi festivo, a onda estaba agua de calor, non nos axudou nada, nadiña. Que, bueno, que realmente, primeiro, dar as grazas, o mellor que temos son os nosos doadores, porque, bueno, puxeron o brazo, subiron as nosas unidades móviles, con fallos do generador por calor, tal, pero, bueno, conseguiuse salvar o San Xoán, polo menos, non? Bueno, unhas entradas aceptables, non chegamos ás 400, pero, bueno, máis ou menos ben. Entón, bueno, hai que estar un pouco alerta por eso, pues, bueno, baixaron un poquinho eso, ahora nos días previos ao San Xoán, o día de San Xoán foi floixiño, porque tamén tuvimos, claro, co calor, esta calor en xuño, antes era impensable, non? Entón, bueno, nuestras unidades móviles ten generadores e tal, pero, bueno, con tanto calor a veces ni se pode, non? Entón, bueno, vamos día a día, gracias a vos, aos doadores, pues intentando acadar o objetivo, no? Que o objetivo do verán é acadar 22.000 doazóns. A campaña de verán, un alento de vida, que, bueno, ten un nome bonito, pero é verdade, no? Cando recibes unha transfusión, a xente que o recibe un alento de vida. Entón, de 14 de xuño ao 31 de agosto intentaremos acadar 22.000 doazóns, acudindo con as nosas unidades móviles a máis de 200 concellos, e en el caso voso de Culleredo, mañán en Vilaboa, por la tarde, é o primeiro día, e logo facemos a campaña de verán en Culleredo diante do Concello día 7 de xullo, e o Burgo el día 8 de xullo, e el 13 de agosto volvemos ao Burgo, con a campaña de verán un alento de vida, como decía antes. Doutor, decía eu que o calor agrava as necesidades, agrava o tema de doar, como vostede nos acaba de contar, que pode ser unha complicación, polo menos este calor extremo, evidentemente, pero para os enfermos que necesitan, as persoas que están hospitalizadas, as temperaturas altas tampouco axudan, non? Claro, nos hospitais, o sea, non ayuda a ninguén, ni aos enfermos, ni aos doentes, ni aos doantes, non? Como decimos, nos doentes e doantes. É complexo, tanto, bueno, leemos na prensa moitas veces hospitais que tamén con as vaguas de calor teñen problemas. Nos tenemos doazón, por exemplo, en la zona vosa de Culleredo, Coruña, en el Chuac temos un local moi bo para donar tamén, non? Con aire acondicionado.
pero nas unidades móviles, aunque temos aire acondicionado, ás veces con estas olas, pois a veces non aguantan, non? Entón hai que esperar, refrigerar o autobús, cerrar, pechar, volver a abrir. Entón é complexo, bueno, máis a xente, bueno, o sea, que fai? En vez de ir ao ar, vais á playa, claro, normal tamén, non? Pero bueno, primeiro dar as gracias aos nosos doadores, que é o mellor que temos, o dixen antes, e recordar ou lembrar que con cada doazón podes axudar a 3 pacientes, 3 doentes. Unha doazón de sangue, extraemos a bolsiña de 450 mililitros e nos nosos laboratorios separamos glóbulos vermellos, plasma e plaquetas, por lo tanto, axudamos a 3 pacientes. Claro, e ten data de caducidade, o sea, as plaquetas que agora utilizase moito para enfermos oncohematolóxicos, como decía antes, só ten unha caducidade de 7 días. Os glóbulos vermellos hasta 42. Entón fai falla renovar a diario, claro. Por eso decía a necesidade de ir renovando, porque é moi importante sempre que falamos co doutor Vázquez ou con representantes da Axencia de Doazón, falamos moito desa necesidade de doar, porque non só salvamos a unha persoa, é dicir, non é unha doación de sangue, senón de varios elementos que compoñen ese sangue, e así habería que velo, non? Claro, sí, fai moitos anos que xa non se transfunde a bolsa, antigamente se transfundía sangue total, non? Ahora transfundes o componente sanguíneo que necesite o doente, o paciente, o sea, os glóbulos vermellos, para cirurxías, o que sexa, as plaquetas, sobre todo para enfermos oncolóxicos, que al darles a quimioterapia baixan as plaquetas, ten risco de hemorraxias, le transfundes as plaquetas, e el plasma sacas os factores de coagulación, para xente hemofílica, ou lo transfundes tal cual, depende por un trasplante, ou para unha persona un gran quemado. Entón, ten moitas utilidades. É un ben escaso, non se pode fabricar, polo tanto, dependemos do altruismo da nosa xente. Decir tamén que ahora o día 14 de xuño foi o Día Mundial do Doador de Sangue, e saleu a estadística a nivel estatal de toda España, e Galicia acadou o tercer posto no ranking, non? Se mide taxa de doazóns por 1000 habitantes. E quedamos contentos porque estamos terceiros. A primeira é Extremadura, segunda a Comunidade de Castilla e León e a terceira Galicia. Entón, demostramos de novo que somos un pobo solidario. Aínda así, doutor, a min como profano me parece como que somos máis un pobo, xa non digo os galegos, tamén en España, non? Pero un pobo de solidaridade cando fai falla, pero non do día a día, non? Sí, pero evidentemente, si salimos na portada na Voz de Galicia que se suspenden operacións, ringleiras de doadores, non? Pero sin chegar a eso, que é o que intentamos desde a Xencia, non? Un pouco conciencia social, de xente tal, a chegar as unidades móviles a todos os concellos, imos pouco a pouco conseguindo, O sea, é difícil, porque, dona menos xente da que podería donar, pero, un pouco, a xente nova está perdendo un pouco medo a agulla, medo ao mareo, entón, pouco a pouco imos acadando boas cifras, Por lo tanto, seguimos intentando, as campañas estas de visibilización no verán están salindo bastante ben, é un traballo conxunto, vos, medios de comunicación, nós, población, educación, é un pouco todo. Suman moitos factores. Evidentemente, debería quizáis explicarse nos coles, non? Como moitas cosas que teñen que ver coa saúde, haber unha asignatura de concienciación e de saúde, de cultura de vida saudable, para facer, normalizar a cultura da doazón. Vostedes en que insisten? Como atraen vostedes, ou como atraerían a eses potenciais doadores e doadoras, sobre todo, imagino, xente nova, para ir renovando o parque de doazón en campañas como esta? Normalmente, en que insisten? Non sei se hai actividades durante o curso para ir aos colexios ou así. Nós facemos ahora na campaña de verán, outra campaña grande en Navidades, que son as datas máis complexas, pero logo tanto en setembro, outubro, iniciamos campaña en institutos de formación profesional, logo en outubro a universidade. Tamén se colabora con colexios en unha cousa que se chama Plan Proxecto, Mensajeros Solidarios, que mandamos allí a promotores con información para os rapaces, libros dos boleches sobre a doazón de sangue. Hai varias colaboracións e, dan bons resultados esa labor social, la verdad que sí. E logo a campaña esa de setembro de institutos e outubro de facultades, moi ben, conseguimos datos moi bons, sobre todo de renovación de doadores de primeira vez, non? Que é importante. Ahora, de feito, unha persona que sea doador pode donar hasta os 70 anos, aumentou de 65 a 70.
pero, bueno, a primeira vez ten que ter 18 anos, eso é verdade. Entón, bueno, entre 18 e 70 anos, bueno, xa é un abanico máis amplio. Aparte, o problema de Galicia, el envejecimiento poblacional, non? Ten unha pirámide poblacional moi bella, non? Entón, bueno, sobre todo as provincias de Lugo e Ourense, non? As provincias atlánticas, a Coruña e Pontevedra, temos moi boa taxa de vazón. Baixamos en Lugo e en Ourense, non? Primeiro, os desplazamentos das unidades móviles son máis lonxes, o sea, toda a costa de Lugo, xa non son menos sobre a extracción, porque a unidade móvil sale de Lugo, Ourense igual, entón, bueno, é complexo, é complexo. Intentamos acudir a todos os concellos que teñen con un mínimo de población, y los bons resultados mellores evidentemente son en la provincia de La Coruña e la provincia de Pontevedra, pero bueno, hai que acudir a todos e bueno, e é importante que colaboren tamén todos. O importante, se todos doásemos sería moitísimo máis sinxelo e mellor non había que facer estas campañas. Doutor, vamos a, dentro o obxectivo da entrevista, que é normalizar e sensibilizar e chegar a atención, non, dos ouvintes, vamos a decirlles o fácil que doar, como é o proceso de doazón para a persoa que vai por primeira vez. Sí, primeira vez hai que levar un documento oficial, identificativo, DNI, carnet de conducir, pasaporte, o que sexa. Entón acudes á unidade móvil ou ao local de doazón na Coruña e no Chuac, no cuarto andar. E se é pola mañán hai que ir almorzado, non se pode andar en Sansún, e se é pola tarde é recomendable 2 horas de digestión e tener moito líquido no corpo. Facemos unha breve entrevista sobre o teu estado de saúde, miramos tensión, pulso, que este rítmico, e picamos un dedo para ver o nivel, sacamos unha gotiña para ver o nivel de hemoglobina. Descartamos que teñes unha anemia. Se non padeciste enfermedades contagiosas, tes unha boa relación peso e altura, e está todo ben, xa pasas a facer a doazón. A doazón é un pinchazo igual que unha analítica, pero bueno, en vez de sacar solo os tubiños necesarios, sacamos unha bolsa entre 430 e 450 mililitros. Ao rematar a extracción, que dura en sí entre 5 e 12 minutos máximo, pasas á zona de refrigerio e tomas allí unha bebida e un bocadillo para recuperar. Despois de doar, home, non podes facerte unha maratón e ponerte a nadar en la piscina, pero vida normal, o sea, reponiendo líquidos, estás media hora en reposo e logo vida normal. O sea, é sinxelo, pero bueno, hai que ter eso, 20 minutos, media hora de tempo, el pinchazo existe, pero é como unha analítica, e boa vontade, que será la tene a xente, non? A xente, pues, sempre lo digo, non? O mellor que temos son os nosos doadores, Pero por que non hai creen vostedes que non hai todas as doazóns que se necesitan? Quizáis hai moito tabú aínda, estamos na era da información. Penso que deso non pode consistir o problema, non? Non, bueno, va un pouco por modas tamén, non? O sea, hai moita xente que di, eu non dono porque tengo unha sangue moi corriente. Pois é un tabú que, bueno, que hai que desmentir, porque ademais, o sea, a sangre corriente é verdade que el 70% da poboación, tanto galega como españoles, A positiva, cero positiva. Corriente, pero por lo tanto tamén é a que máis se usa. De feito, na nosa página web temos un semáforo semanal de necesidades e sempre son os grupos casi que están máis demandados, xunto co cero negativo, que é o doador universal. O sea, aclarar que todos os grupos son benvidos, pero el A positivo e el cero positivo, por ser os máis comuns, tamén son os que máis se consumen. É un tabú que moita xente te dice, tú por que non? Ten un grupo moi normal. Pois adelante, que o grupo normal tamén fai falla, sabes? Entón, bueno, ese é o primeiro. O segundo tabú, bueno, creo que xa a xente ahora ten unha información maior, ¿no? El contagio, miedo al contagio. Está demostrado que donando sangue non te podes contagiar de nada, o sea, imposible, es todo estéril de un solo uso. E logo medo ao pinchazo ou marearse. Evidentemente, el pinchazo existe, pero bueno, son agullas ben biseladas, personal formado, bueno, non ten por que pasar nada. Sempre que vayas en condición, non podes ir en ayuna, non podes ir a donar despois de haberte unha noite sin dormir, ou unha noite de festa, hai que descansar despois de donar, non poderte hacer unha maratón ni poderte jugar al tenis, ¿no? Despois de doar, o sea, tú haces unha vida normal, faz unha doazón e logo tampouco te vayas a unha exposición, podes dar un pasito por la playa, pero non te pongas unha exposición prolongada al sol, que co sol te vais a tensión, te pode dar un mareo. Pero si cumples os requisitos básicos non ten por que pasar nada. Entonces, es un pouco de lo que te decía, o medo, como decimos, o medo é libre, non? Pero non ten por que ter ningún problema. E, bueno, e pouco a pouco, máis ou menos as doazóns se están estabilizando. Pasa que, por que non na máis xente? Pues, hombre, nós intentamos con campaña de sensibilización, bueno, achegando lo que decía antes, unidades móviles a todos os concellos, e, bueno, creo que pouco a pouco imos lográndolo.
Hai momentos con máis necesidades, evidentemente, cando vais as reservas, porque a veces, aparte del consumo por enfermos crónicos, pues pode pasar eso, un par de trasplantes, que hai un trasplante en Ochoa, que outro trasplante aquí en Santiago, en Vigo, del mismo grupo, claro, hai un trasplante que se complique e consuma máis unidades, isto es que un grupo en concreto vaise, pero bueno, eso, claro, non... Aunque nós tenemos unha reserva, sempre temos que ter a nosa reserva un poquinho máis para o consumo diario, pois a veces cando aparecen as nosas chamadas de alerta, claro. E a dicir eu, antes, que hai moito medo ao mellor ao doar por primeira vez por descoñecemento, pero que logo o que doa, o mellor, incluso hai casos nos que hai que pararlles os pés porque teñen un límite ao ano, non? Sí, un pouco por saúde, por, bueno, son normas que marca o Ministerio, o máximo para a doazón as mulleres 3 veces ao ano e o home 4 veces ao ano, con un plazo de 2 meses entre doazón e doazón. Logo hai outra forma de doar, que sella nos hospitales por donación de aféresis, que es unha especie de, bueno, son separadores celulares que tamén te un solo pinchazo, te centrifugan ya la sangre, se quedan con las plaquetas ou el plasma e te devolven el resto. Ese podes facerlo incluso con máis frecuencia, pero bueno, hai que empezar con a donación de sangre normal. Logo xa, a aféresis esa, cando leves unhas cuantas doazóns, podes probar, que tamén é moi interesante. Pois se trata de doar, porque doar sangue é doar vida, é doar oportunidade de ter esa calidade de vida e recuperar a saúde para moitas persoas. Unha unidade móvil da Axencia de Doazón vai estar, pois casi inmediatamente, vai estar mañá venres en a Vila Boa, en Culleredo, diante do aparcamento da banca, entre as 4 da tarde e as 9 da noite. Se nunca doaron, pois se teñen a intención, evidentemente, se non a teñen, aquí lles retamos a que o pensen, que reflexionen e que se acheguen á unidade, falen cos técnicos, porque o mellor pois se dan conta da necesidade que hai de sangue. E, lóxicamente, se xa doaron, o único que podemos darlle é as grazas, porque a todas esas persoas que colaboran hai que agradecerlo, non, doutor? Sí, por supuesto, sempre o decimos desde a Xencia, o mellor que temos somos os nosos doadores, e aparte dun refrigerio sempre tendemos un detalle, ora, pues, un balón de praia, ou unha almohadilla para a cabeza para levar á playa despois. Entón, un detalle sempre hai que ter, ¿no? E, bueno, nos gusta el lema deste ano, un alento de vida, porque, bueno, é un pouco o que é, ¿no? Para o que a recibe, ¿no? Entón, es intentar, bueno, de hecho salió esta semana o spot en Televisión Galega, bueno, eu creo que está interesante, entón, bueno, es intentar seguir animando a xente e que o verán o pasemos o mellor posible, non, en temas de necesidades sanguíneas, e que os nosos pacientes ou doentes pues, estemos todos tranquilos. Que é o máis importante. Dicen que a saúde é o máis importante e non saben a razón que teñen. Ao doutor Sempre. José María Vázquez. E sempre é mellor dala que recibila, Sí, mellor sí. facer unha doazón que recibir unha transfusión. Que non necesitala, evidentemente. Está claro. Doutor José María Vázquez, o responsable de colletas de sangue da Axencia de Doazón de Galicia. Moitas grazas e moita sorte. A ver se en Culleredo pois nos portamos e aportamos a nosas pingas de sangue neste caso. Pois moitas gracias, Fran, como sempre, por vosa colaboración e animar aos habitantes de todo Culleredo, do Burgo, de Vilaboa, etcétera, a seguir colaborando connosco, aportando ese alento de vida. Grazas, moi bo día. Bo día, graciñas.